O Pleno do Parlamento aprobou a modificación da Lei de Medidas Extraordinarias para impulsar a provisión de difícil cobertura nos Sergas. Grazas a este paso, poderase convocar un concurso de méritos para cubrir de forma estable prazas das urxencias do chou. A sesión do Pleno do Parlamento de Galicia, celebrada onte martes, arrancou coa proposta de modificación da Lei 2/2022 de medidas extraordinarias para impulsar a provisión de postos de difícil cobertura no Servizo Galego de Saúde. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, defendeu o bo funcionamento desta norma creada no 2022, que cumpriu o obxectivo da súa creación, unha medida extraordinaria para unha circunstancia extraordinaria. Permitiu facer fronte ás dificultades de cobertura en ámbitos nos que durante anos os procedementos ordinarios de provisión se demostraron insuficientes, favoreceu a incorporación estable de profesionais á atención primaria e a determinados hospitais comarcais e contribuiu a reforzar a estabilidade dos equipos asistenciais, reducindo a temporalidade e a rotación do persoal. Esta norma foi unha lei útil que nos permitiu cubrir 521 prazas médicas de difícil cobertura, isto é, máis do 98% das prazas ofertadas. E cando unha lei é útil, cando resolve problemas reais e cando beneficia directamente aos cidadáns, o responsable é mantela, reforzala e ampliala cando as circunstancias así o aconsellen. Recriminou a oposición o seu voto negativo, ademais de non propoñer alternativas. O titular do departamento reivindicou a necesidade de modificar esta norma para dar resposta ás novas necesidades sanitarias. A realidade demostrou que aquela ferramenta era necesaria, demostrou que existían postos que non podían cubrirse cos mecanismos ordinarios, demostrou que o concurso de méritos permitía ofrecer unha resposta eficaz sen alterar os principios que resen o acceso ao emprego público e, sobre todo, demostrou que detrás daquela decisión había unha única prioridade: garantir a asistencia sanitaria das galegas e galegos. Agora dáse o paso para actuar ante a falta de persoal das urxencias hospitalarias de Ourense. Ten un cadro de persoal médico de 50 profesionais, pero na actualidade só están cobertas 25. Os pacientes e os profesionais necesitan que fagamos algo máis. Circunstancias obxectivas justifican que as prazas de médico de urxencias do chou deban recibir o mesmo tratamento que xa teñen os postos facultativos dos hospitais comarcais de Cee, Barbanza, Mariñas, Monforte, Verín, Barco e Salnés, ampliando deste xeito a consideración de difícil cobertura a categoría de médico de urxencias do chou. Gómez Caamaño definiu de esencial a modificación da lei para poder cubrir estes postos vacantes. Deste xeito, poderán ser ofertadas mediante o sistema excepcional de acceso á condición de persoal salutario fixo por concurso de méritos, un procedimento extraordinario que permite valorar de maneira preferente a experiencia profesional e a formación acreditada polos aspirantes sen necesidade de superar os exercicios propios da fase de oposición. Por outra banda, a experiencia adquirida nas urxencias do complexo hospitalario universitario de Ourense terá unha valoración reforzada nos futuros procesos selectivos e concursos de traslados, computando cada mes de servizos prestados o triplo da puntuación establecida con carácter xeral.